O 6 de agosto celébrase en Burela unha das grandes festas gastronómicas de Galicia, a 32ª Feira do Bonito, adicada a un dos piares da economía de Burela, foi presentada hoxe nos xardíns da Deputación. Embarcaron no porto de Burela 1.600 toneladas de bonito con un volumen económico importante de 7 millóns de euros e que representa pois un 30% da economía destas zonas dos portos de Celeiro e de Burela, que da economía municipal. Por iso hai a súa importancia desta feira e a Diputación está para apoiar todo este tipo de eventos. Moita devolución que tuvo Burela foi gracias á pesca do bonito, non? Ou hai etapas que realmente fundamentaron a economía do noso concello, é moito. É tamén coñecido Burela pola súa merluza, por outras artes que tamén hai moitas especies que están pescando, desde logo que se comercializan no noso porto. O noso porto é de referencia clara do litoral cantábrico. A feira celebrarase na esplanada do porto e inclúe múltiples actividades como carreira de carrilanas e actividades para nenos. Nos seguimos ocupando da parte gastronómica e esa prácticamente non ten moita variación. A única variación que tuvo foi que pasou de ser unha feira de tarde a ser unha feira que comeza xa pola mañá e que o público pode ir xa dende mediodía a degustar o bonito sin ningún tipo de problema. Burela ten o porto líder en capturas de bonito do norte, así que non é de estranar a zona da súa feira do bonito.